Ora, imos ver neste vídeo tutorial, primeiro, o material que temos por ahora en IRPF en 2025 e como utilizamos o programa de Facenda para saber que porcentaxe de IRPF vai a ter que aportar o traballador durante este ano. Ben, na parte de IRPF 2025 temos cálculo de porcentaxe de IRPF, que é o PDF que estou utilizando para enseñar como se traballa o IRPF, non? Estes dos ficheros de exemplo, 1 e 2, son o de a retribución diaria e mensual e o que sae ao final, que xa o veremos. Aquí temos un enlace para o programa de Facenda. Este o PDF con as bases tipos de cotización xa actualizado a 2025, lembrar que nosotros estamos traballando con o de 2024 e xa tenes o primeiro exercicio para que vayades practicando. Ben, entón, o primeiro abrimos o programa de Facenda e o temos aquí, non? Onde temos primeiro para datos persoais, ascendente e descendente, os datos económicos, que é o que calculamos antes, a regularización, lembrar que cando hai algún tipo de cambio, pois un aumento do salario, entonces aí faríamos os cálculos para calcular o IRPF que hai que cobrar a partir dese momento, non? E o resultado, que é onde nos vai a sair. Ben, para utilizarlo hai que poñer o NIF do perceptor. Aquí en isto temos que utilizar un NIF que sea real, o voso, ou un que hai de proba, non? O de proba son 7 ceros, 3 A. Isto tendes a o cálculo da porcentaxe de IRPF aí. O ano de nacemento poñemos un ano calqueira que sea maior de 18 anos e no resto pois poneríamos se ten algunha discapacidade. Aquí, bueno, se a residencia habitual efectiva de Melilla, a situación familiar 1, 2 e 3, que tamén tendes os casos que son no resumen. E, en principio, vamos a poner sempre situación 3, empleado en activo e o contrato é general, non? Con eso xa poderíamos pasar a seguinte. En este, donde imos a poñer, pois, os fillos, o ascendente que convivan con a persoa que estamos facendo o cálculo, non? De añadir, poñer o nacemento, da adopción, se computa por entero ou computa 50%, porque un 50% para un cónxuge e outro 50% para outro, a discapacidade, etc. E o mismo con os ascendentes. Vamos a añadir nacimento, tipo que é convivencia, se hai discapacidade e demais. Ben, neste caso, non ten ascendentes nin descendentes, pasamos aos datos económicos. Os datos económicos, lembrar que temos calculados, e reduccións totales, dinerarias en especie, e hai que poñer o importe íntegro, non? En este caso, o primeiro de retribución diaria era 24.738. E o outro que vamos a utilizar son os gastos deducibles, que en este caso solamente vamos a ter o de a seguridade social, tamén para motores de funcionarios, dereitos pasivos, colegio de huérfanos, etc. E, deixando buscar o dato, temos aquí, en este caso serían 1.602,88. Son os dous datos que vamos a utilizar nos exercicios e xa vamos aos resultados. Aquí xa pon a base para calcular o mínimo personal que se lle aplica, se hubiera minoración por pago de préstamos para a vivienda habitual, e xa nos di
que o IRPF que hai que aplicarlle é un 13,95. E importe anual das retencións a este traballador van a ser durante os 12 meses e as pagas extras, o que vai aportar son 3.450,95 euros a Facenda. Aquí temos o resumen dos datos, fixados que isto é como o cálculo de facer o IRPF, se tuvera fillos, nos iría indicando, e logo para sacar este ter un ficheiro en PDF, vamos a generar PDF, e me abrí unha outra, e aquí o tenes. Aquí tenes o resumen, non? De a cantidade. Vale? E con isto xa teríamos o cálculo de retención. Vedes que unha vez que temos calculado o importe íntegro das retribucións que vai a ter no ano e a seguridade social, logo utilizar o programa de Facenda non ten dificultad ninguna. Aquí nos falta por ver o de regularización, que é circunstancias que determinan a base de retención, e íamos cubrindo esta parte. Eso este ano non o imos falar. Vale? E xa o único comentar, tenes o exercicio 5, xa subido, e lembrar eso. Vamos a calcular xa deste ano, non? E para os complementos por día traballado, se hai algún, se non di nada o di xa que traballa luns a vernes, calculamos 22 días ao mes. Se traballara de luns a sábado, collemos de media 26 días ao mes. E lembrar que todo isto multiplicaríamos por 11, moi importante, acordaros do mes de vacacións, tanto por os complementos por día traballado como para as horas extras. E aquí vedes que son os exercicios xa vamos traballando con eles e donde calcular a porcentaxe, temos os salarios e vedes que xa tampouco vos poño pois o de AT&IP, porque xa como non o necesitamos para calcular o IRPF, porque esas son aportacións somente do empresario, xa non nos fai falta, vale? Pois xa tenes estes 4 exercicios para ir practicando. Calquer cousa, mandades polo foro unha mensaxe ou escribides as operacións que teñades feitas á tarefa, vale? Este vídeo corto xa non fago o do outro traballador porque ven a ser o mismo, en este caso da igual que sea de retribución diaria ou que sexa de retribución mensual. O que temos que cubrir é o mismo. De acordo? Vale, ata logo.